Pontevedra celebrará a Cultura Verde. A cidade acollerá o vindeiro 23 de maio unha nova edición do Plant Fest. Foi unha idea moi novidosa, porque, sabedes que nesta cidade nos gusta facer festa con casi todo, non? E así o levamos facendo na área de promoción económica neste último mandato. Pero a verdade é que traballar a cultura verde dende esta perspectiva máis festiva e máis digamos, máis en contacto non de todas as persoas e no espazo público, pois parece unha idea maravillosa. A cita será na explanada da Alameda e a organización agarda mellorar o éxito da pasada edición, cando pasaron unhas 3.000 persoas polo festival. Como novidade este ano, a programación medra comezará xa ás 12 do mediodía. Farao cunha actividade de morning yoga. Ademais, contará cunha sesión vermú. Este ano ampliamos a programación. O ano pasado fixémola solamente pola tarde. Este ano, coa axuda do Concello, pudimos ampliar e ofrecer tamén máis actividades para todas as persoas que xa nos dixeron que para o próximo ano querían máis tempo, máis obradoiros e tiñan moitas ganas de moitas cousas, así que gracias por apostar por este Plan Fest, que sabemos que daqui vai a ser moito máis. Un dos pratos fortes será o faladoiro, que este ano aposta por centrarse na horta. Temos a Nuska, que é unha das ponentes e moderadoras excepcionais e que todo o mundo coñece tamén relacionado co humor e a horta. Logo temos a Huertelia, que é outra muller tamén emprendedora que comparte consellos sobre a horta. Sandra, que é nosa granxa, que é unha aprendiz que ten moita ilusión e ten moitas ganas de compartir, e quiximos engadir tamén a Aitor de Cultivo Galego, que é un home que está poñendo tamén o valor da horta e dos produtos locais. En canto aos obradoiros, haberá un infantil relacionado coa horta, outro de cuidados básicos de orquídeas e un máis centrado na elaboración dunha mini coquedama. Ademais, ás 7 da tarde celebrarase a actividade central do Plant Fest, o intercambio de escallos, que o ano pasado reuniu máis de 250 participantes. É importante que traigades os escallos preparados de casa, sinxelamente teñen que ser plantas completas ou plantas pequenas que teñan a súa raíz, que teñan o seu tallo, as súas follas e que querades compartir. A partir das 7 da tarde empezaremos, podedes pasar por diferentes turnos. Para participar nos obradoiros, os interesados poden inscribirse o propio día do festival. Só haberá que facelo previamente en info@plantfest.es para asistir á sesión de morning yoga. Ademais, haberá un espazo de mercadiño con stands de marcas locais que ofrecerán artesanía, cosmética natural e plantas para mercar.